Oiches, Alberte, fai un pouco de vento. Estamos en Bruxelas. Estamos en Bruxelas, Silvio Falcón, sí. Para ubicar a nosa audiencia, contalle un pouquiño Bruxelas, capital, Bruxelas. de Coles. Coles, concello de... Capital de Bélgica. Bélgica. Bélgica é un país centroeuropeo. Sí. Coñecido por as súas coles de Bruxelas, pola cervexa. Temos boa agenda aquí estes días en Bruxelas. Polos mequilois. Polas patacas fretidas. fretedas. Estivemos aquí grabando. ¿Podemos andar o temos que estar parados? Sí, pero era para... Onde estamos agora mesmo, Alberte? Que vimos de facer? Estamos na Praza Luxemburgo. Para que vexas que me... Place de Luxemburgo. Plaza de Luxemburgo. Viñamos falando ali co taxista. Mira, Non te acordas xa? espera. Que pasa aí para estes chavales? Mira, hai un grupo de Cayetanos. De Cayetano? Un grupo de Cayetanos. Ofrecemos unhas hostias. No, está feo, son chavales novos. Levan unha camiseta do licor 43, ese, non sei. Acaban de pasar 5 Cayetanos. Pero españolazos fuerte, ¿eh? Sí, Albises Kids. Mini Albises. Albises Kids. Porque estamos efectivamente na praza do Parlamento Europeo. Vimos de gravar o programa especial do Parlamento Europeo. Sí. Featuring Ana Miranda. Foi un programa, pois, a ver, moi simpático, Sí. un programa que eu diría que histórico, incluso Co para... mellor plató que podemos ter na historia. Eu creo que é difícil de superar o despliegue de medios que Había tivemos. despliegue técnico. La verdad que sí. Bueno, despliegue técnico, un tipo calvo que nos daba Sí, ali... bastante majo, verdad. Tratáronos ben, Quer decir que tampouco, a nivel técnico, de Bueno, infraestructura de personal non era... A ver, había un non tipo, era igual hostia. tampouco precisamos, non temos aí un... Pero hai que dicir, en honor a verdade, que claro, gravar no plató central Hostia. do Parlamento Europeo, pois a verdade é foi que, caralludo, como din en Cataluña, fa pachoca, e que deunos un programa realmente que será referencial. Sí. Eu creo que, coño, teaser trailer, cuidado. Ojo, madre A mía. verdade que sí, sae un contento, e de aí que estamos grabando este programa un pouco de resposta, Sí, de comentario, continuación, un pouco. de continuación a que acabamos de vivir, o que acabamos de vivir, Silvio. Aunque acabamos de vivir, no me collas do brazo que esto de podcast audio solo, Bueno, pero... Mira un taxi Tesla aí que non vai a Pero atropellar. podemos pasar, ¿no? Que non hai semáforo. Van como a tolos, aquí verdad os que belgas, sí, hai que andar con cuidado. Mira, Babel Planet Experience é algo moi acollante que tiene, non podes facer porque tengo un fillo moi pequeno, Sí. que tamén está en Barcelona, é algo caro, pero é como burbulla Burbullas Experience. a tope, burbulla a tope. ¿Vale? Bueno, a ver, centra, Alberte, pinches unha publicidade e xa estás falando de outras cousas. Bueno, claro. Hemos camiñando e pasa o que pasa. No, o tema é que nos entrevistamos a Ana Miranda, pero, claro, mangamos ya ali o logo do Bueno Carallo Bueno no plató, con todo un despliegue da Virgen, como comentábamos, Sí. e pasou por ali o deputado socialista, Nicolás González Casares, hostia, había salido o logo do Bueno Carallo Bueno. É lo que queres. Claro, home. Esto que... É que non esto non é somos a BBC. Hablar por hablar. Claro. Esto é bueno, carallo, bueno. Claro. Que hablar por hablar tamén. Home, sí, fala baratos. É o que facemos, pero claro, moita xente nos coñeceu hoxe, Sí. e nos vai coñecer a partir de hoxe, porque claro, Vimos sementar. o plató o que facemos referencia non o saberá igual gran parte da audiencia, pero é deses platós que está in the middle of the parliament, Sí. co cal pasaban continuamente parlamentarios, xente Traballadores, sobre todo traballadores. Hoxe é venres, e Hoxe é normalmente venres. os deputados viaxan á súa circunscripción a facer traballo de territorio, etc. Pero claro, hostias, ali estábamos no medio e medio, Non viñemos en día gordo, hai que recoñecer, Home, viñemos normal. dun día de pouco traguín, Sí. pero tamén Tragan. porque viñemos con motivo do Emigrasón, Sí. que é este festivalazo de música que monta a chavalada galega en Bruxelas, Sí. que será mañá e que aproveitamos para... Bueno, fixemos a visita ao Parlamento Europeo, que non fixemos referencia, unha visita como oficial, na que estaban ali todos os grupos, as Tanxugueiras, Filla de Casanda, estábamos ali con... Terbutalina, sí. Tamén dixeron, había xente de familia Camaño. Igual é un spoiler do festival, pero cando publicamos isto xa terá pasado o festival. Sí, Igual teñen algunha sorpresa, algunha colaborazione. Actuaron en edicións anteriores, esta Sí. vai ser a terceira, E andaba e por veremos ali. que nos depara tamén iso, ¿no? Bueno, viñemos a full experience, Sí. es un pouco... A descobrir, Exactamente. E nada, e agora estamos andando
xa deixamos atrás a Praza Luxemburga Correcto? e imos buscar onde comer, porque eu, a verdade Claro. é que Teño fame. malia que viña mal do estómago, Tío, cada Como- minuto que pasa, véxate mellor, cabrón. como xa expliquei no... Home, claro, que pior, queres me ver pior? Non, Cabrón. non quero. Ah, Porque estiveches cagando. 42 en francés dice cagando. a verdade é que creo que foi unha primeira persoa no mundo en dicir a palabra furriqueira no Parlamento Europeo, É posible. algo que me enche de orgullo. É Porque satisfacción, é como Steven, unha intoxicación alimentaria, máis gripallada, e Steven moi godido, moi godido. Tremendo paquete, non? Tremendo paquete de medidas. Nada, e agora recuperándome e buscando onde comer, porque xa non estamos indo do horario Sí. bruselés. Pero bueno, imos agora ao centro da cidade, que sempre ten horarios moito máis Veremos. flexíveis. Vaime convidar Silvio, dixo. Sí, é verdade, xa me esquecera. Eu no. Cago eu en no. tal. Eu no. Bueno, pues hai que buscar onde comer. Estamos eso camiñando, deixando que é a zona europea, chaman, Sí. para adentrarnos no centro da cidade. É unha camiñadela de unha media hora aproximadamente. É agradable, unha temperatura que nos moi ben, A verdade é que si estou moi sorprendido que a temperatura. Hai vos coches aquí tamén, mira. Eh. Teñen euros para gastalos. Sí, Sí, pero aquí. volvendo ao clima, Sí. Corre un pouco de airiño agora, é certo. Pero sorprendeume, eu vou viña sin a preparado. chaqueta, E eres un valentías, veremos mañá. Un Valentías. Pero sí que é certo que a temperatura é moi agradable, unha temperatura similar a que temos en Barcelona agora mesmo. Correcto. Bien, moi bien. Sí, Unha cidade dentro de todo, ¿no? Porque dice a xente, a Bruselas. E quedan como ca cara así, enrugan a cara. Non sabes que imaginar de unha como- cidade así. É como, vale, Bruselas, pero que hai ali? No, pero a xente tena por cidade fea. Bueno, é que a ver, Guapa non é, quero dicir. fea tampouco. Claro, é que É fea. un montón aí, na mitad. Eu defendo que está ben, Decir, Bruselas que sería? Pois máis bonita que Marsella, por exemplo. pero menos que Praga. Claro. Claro. Está, e menos que París, evidentemente, e menos que... Por exemplo, Bruselas é máis bonita que Vigo. Sí, home, claro. Quero dicir, É máis bonita que a Coruña. no. Aí estaría o límite, ves? Eu creo que non en termos futbolísticos falamos, pero De digo unha cidade industrial que por moito que pechada ao mar, máis ben, Sí. cidade industrial que está modernizando, pero que aínda é unha cidade gris, un pouco, bueno, que se está abrindo o mundo, vale? Coruña, non me godas, Coruña ten un paseo marítimo o máis longo de Europa, Ese dato praias... ese está contrastado. Sí, ¿Eh? sí. Máis longo de Europa. O paseo marítimo máis longo de Europa, Cago en Dios. claro, aberta ao mar, con 7 praias, en fin. Vamos a ver, Bruselas... Bonita. Mira, de feito, os belgas, os bruselois que van á praia... Bruseloa, non inventache. Non, pero podía ser unha inventada... Sonaba bruselois. inventada de aquí a... Tamén pronunciada así como falamos nós, bruselois. Bruseloa. Sí, sí. Bruselois, sabes? É unha serie de francesa. De dos tíos que dan hostias. Sí, sí. Bruseloa. Loa é un can. Un así grande, Loa é grande, un can. forte. Claro. Vale. En fin, pois eso, a xente de Bruselas vai á praia a costa belga que é horrorosa. O sea, eso non é unha praia. Costa belga xa non soa ben. Costa belga é nome de discoteca barata, non? Sí, de Balmes. Costa Breve era real esa referencia. Sí. Aí va. Aí estamos falando de discotecas de hai 20 anos, Alberto. Estamos Aí iba no discurso e aí iba tamén a esa discoteca teño correcto, sí. Costa Peste, coñecía Costa tamén. Peste tamén, que cheiraban os sobacos aí fuerte tamén. Bueno, Barcelona, a nosa Barcelona. Que por certo, vou facer unha mención ao programa anterior Sí. con Ana Miranda, como ragou de Jean-Marie Le Pen dicindo que entrar con el nun ascensor era morrer en vida, Sí, que cheiraba aí un sobaco. encheuse a boca o falar do cheiro dese home. Bueno, pegou aí unha rajada de Vidal Cuadras e de Germán Terz dicindo que bebía, que lle gustaba. E lle gusta un pouco doblar o brazo. A ver, nós aí perdonámoslo un pouco. A ver, o de ser de ultradereita non o perdonamos. Pero o do Mamarcio, a ver, nós Non podemos Sí. criticar. Ahora non somos o que éramos, pero
Pero claro, Eso non podo criticar moitas cosas, pero eso non. se lle gusta o ron a Vidal Cuadras, pois a min tamén, que queres que che diga, camarada Vidal Cuadras. Aí, Entendémonos. más uno. Pero bueno. Invita, cabrón, non? Non é o tema, non é o tema. Sí. Mira, 18 graus marca aquí, Hostia, Increíble, nin o soñamos esto, Esto Semana increíble. pasada estaba nevando aquí. Se va a pasar nevando aquí, ti deras aí uns tips Sí. orientativos climatólogos. Para evitar os sabañóns. E veño con botas, veño aquí con O Alberte con botas, con coello, o con nome coello do de lá. capítulo. Hai moita xente aí, biches con moita corbatiña, moito trague. Están tragando dos de trague, aí estamos vendo dos señores de trague. Moito trago, tragando. comendo unhas mierdas. Sí, uns bagels, uns bagels. Bueno, Bagels. Non saben. sabemos que é bon. Non teñen ni idea. Bueno, claro, nesta zona aquí, pois Aquí se merca uns tenis que tal están de prezo? pois igual ou máis caros. Igual, ¿no? Sí. Deben estar igual, ¿no? Hai aí as marcas todas, pero igual... Estamos pasando por unha zona semicomercial. Bueno, hai pouquiña cousa. Aquí estamos achegándonos a Port de Namur de Bruselas, para quen coñeza. Bueno, de feito no metro de Tron. E claro, aquí onde están todas as consultoras, así que fan o lobby ao Parlamento Europeo, a toda esta rúa e as colindantes, a todo o mundo que quere presionar, digamos, que os eurodeputados malos se reúnen para regular mal, sabes? Está todo aquí la faunita. E tamén, agora imos meternos de cheo na zona das embaixadas, vale? Moi ben. Entón, bueno... Ambientazo sempre, sempre, Zona das embaixadas. Moita food truck tamén, Sí, isto é medio novo, Cando eu vivín aquí en Bruxelas non había tanta food truck. Moderneo, penso que mal de muchos, creo. Sí. Porque- Mira, ING. Mira, vou actualizar a cartilla. O ING é banco holandés, por eso aquí ten Claro. bastante máis Mira que pensei en traer as presencia. gafas de sol e pensei, Alberto, eu non sexas parvo. quiteinas da Non mochila. sexas parvo. Tiñas e quiteinas. Pois fíxate ti, Cago en tal. Estános caendo o sol en riba. Mira a ronda... A ronda del Mich. Vai chea, A ronda del Mich de de Barcelona. de Bruxelas. Sí. Ai, Estamos vendo aquí uns cartéis. a ver que hai. A reina, la reine rouge, Richard Rubén Retour a Forêt. monólogo parece, Sí, ten pinta. Espectacle inédit. e despois unha obra de Fornica. teatro, chama Fórmica. Formica. Así unha obra de teatro, Le Nuit du Fils. La Nuit du Fils. A Noite dos Fillos. Sí, sí. Veche vos sei francés? Bueno, tú sempre soubeche. Eu De reglas. enténdome. Pedí Home. un café no Parlamento solo, Eu solo, Que dices? Un café. Un café américain, s'il vous plaît. Pero puta madre. Canto che cobraron? Espera, que estou dando un camión. Sí. 1,60 Bueno, ben. Non é precio bruselois, realmente. e menos. Hai chubenchones, Bueno, pareceume Igual un café americano fora pode che costar como en Barcelona, non? 2 e algo. correcto o prezo, non yo discutín. Un 60 ahora creo que cho vale en requeixo de Grow. Bueno, en Grow. En requeixo non hai nin bar, claro. Pois sí. Están os prezos así. Pois nada, Bruselas. Bruselas, ¿no? A ver a que Bruselas. Bruselas. Ai, Iba a meter por este parque logo. Ou... non exactamente porque temos que atoparlle a entrada. Temos que rodear un pouco. Ahora temos que cruzar, como che dicía, a zona europea ata a zona do centro da cidade. E este é o parque, pero creo que temos que arrodealo. Este Le Grand Park. Bueno, creo que é Parque de Leopold III, creo, de terceiro. Non... Aquí hai unha parte que é monumental e non podemos entrar, o parque é detrás. É unha cidade que a nivel, digamos, non sei, arquitectónico, a nivel así de edificio institucional, señorial, recorda un pouco, índonos ao Estado español, a Madrid. Sí, Esta cosa señorial, esta De cosa grande avenida, de ministerio, de congreso, embaixada, de tal. Ten este rollo que eu, cando descubrí Madrid así un pouco a fondo, é o que me chocou respecto a Barcelona, que Barcelona é unha cidade máis anónima nese sentido, Sí, e tendo aí- parte histórica e parte institucional, obviamente, como ten que ter, pero non é tan presente. a institución, claro. Sí. Sí. No, en Bruselas pensa que ten sede a OTAN.
vimos onte ao chegar. A OTAN. Estaba ali anunciada. Sí, de feito, está señor. preto do aeroporto de Bruxelas-Zaventem. E aquí está o secretario xeral da OTAN e todos aí ordenando soldaditos. No, e hai moita, claro, moita representación permanente diante da Unión Europea, embagada, consolado, están todos. Está... Sí, sí. Non falta ninguén. Está Antonio Costa, sabes? O noso amigo Antonio Costa, portugués. Antonio Costa, sí, o amigo de Fernando Kivi. Joao Kivi. Joao Kivi, Joao Kivi que sería Antonio Morango. Morango, celebrouse Ministro moito. dos Negocios Estranxeiros. Celebrouse moito ese fragmento Ese gague. imitando nomes de políticos portugueses, misturando nomes estándares José Banana. con froitos. José Banana. Joao Kivi, entre outros, dianteiro Sí. do Benfica, Chame. ministro de Defensa, tamén. Claro, no, a mí- Esquerda, dereita, Vemos aí reto e metémonos no parque. veña. Veña. O parque bonito, a verdade bonito. Está quentando o sol, a verdade que cuidado, Eu quitei a chaqueta, tú chamácheme valente. Teño calor coa sudadera, titular. Esto é fuerte, eh? Sí. A verdade é que isto é moi fuerte. Aí, ches, queres parar un pouco aquí grabación e conectamos un poquinho aí máis adiante no parque? Así facemos aí un flash forward. Veña, un pouco de tensión. hemos cortado a conexión. Metémoslle Cortamos. en postproducción o jingle aí que fale meu pai ou... Claro, isto foi así a pelo, esta é a introducción. A introducción, esta é a introducción. Sí, 16 minutos. Pues veña, dalle a Que intro. no, poño a Mete intro. mete a Veña, intro. intro, veña. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Bueno, pues ya estamos de volta no Bueno Carallo Bueno. Está Alberto aí a arreglar na mochila. Non sei que che pesa, Alberto, que No, pasou? estaba quitándome o iba co bufando e quiteino porque O bufando. a verdade é que mi madriña querida. E agora estamos nun parque que me está gustando moito. É moi bonito, pero non está verde, claro, está así medio otoñal. Está, claro, Outoñal. outono rules. Pero é bonito, Sí, eu sempre intento como buscar unha referencia pros ointes que igual lle suda o carallo. Depende de onde nos escoiten, Pero claro. isto sería Para os cataláns, Parda la Ciutadella grande, non? Pouco... non tan grande, non é máis grande como a cidade. Sí, debe ser como Parque da Ciutadella, No, máis ou menos. é menos, porque se acaba ali. É unha mazá de parque que sí que é verdade que polos banquiños, polo paseo este que estamos pasando agora, recorda un pouco Parda da Ciutadella, Sí. Parque del Retiro. un pouco Sí, ese rollo. ten máis vibra en realidad Sí. Parque do Retiro, pero claro, moito máis pequeno, con Ciutadella. Sí, sí. E en Galicia non sei que referencia dar. Alameda. O parque, sí, a Alameda de Ourense tamén. Aí, mira, aí ali o típico lugar, como se chama eso? Marquesinas, non? Onde No, eso chamase dos músicos, Palco dos Músicos, Palco dos pero Músicos ten un onde nome. actúan. Sí, e ten toda a vibra de Alameda de Santiago tamén, pero moito máis pequena tamén. Sí, sí. E Alameda de Ourense, que tamén ten aí ese aire. Non me sabe o nome agora, pero Bueno, o Palco dos Músicos este Palco dos redondo que hai en toda bueno, nas Alamedas, nas dúas estas que citamos, hai ese E tamén, xente que está aquí. e tamén no Parque da Ciutadella. É verdad, tes razón. Pues sí, correcto. Non temos mala referencia, No, somos vos aí ubicando. A veces tesme por parvo e... No, pero Sabes? eu trato-te ben, Alberto, joder. Bueno. Eu trato-te ben. Neste podcast, no Parlamento Europeo non che chamei calvo. Ahora non teño nada que decir porque como vas pagar o xantar, Entonces que... convenme o perfil baixo, Sí, logo para o postre, non, unha vez pagado. rirche as coñas e tal. Despois Mira, xa- Quiosco Radio Bar, chámase aí, La verdad que da como ganas de parar a tomar algo, Pois sí, a verdad. Queres, a ver, podemos ir comer, pero podemos tomar yo vermú tamén. Facemos aí investigaciones. Una investigación. Tes fame, me cago en tal. Queres mola. ir comer, A ver que venden aí, no? Quiosco Radio Bar aquí en Bruxelas. No, estivo ben, fixeron uns boas fotos, temos que parar, pedir que nos manden. ¿Hicieron fotos, sí? Sí, creo que sí. A ver, no Parlamento Europeo, vamos, pero... En fin, Quiosco Radio Bar. No, hai que seguir, aquí non ten pinta de... Aquí nada. Nada, tampouco... Estamos yendo en boa dirección, por eso. Sí, estamos... De momento aínda coñezo, Alberto. Eu, quen tuvo, retuvo. Non falamos moito no Parlamento Europeo do meu pasado e tal, das canas que me saíron traballando non só con Ana Miranda, senón traballando coa Ale, cos verdes, cos de Esquerra Porque- Republicana, con todo Dior. Perdón, Dormín ben, pero pídeme o corpo sexta,
Estedes explotados, xa non sei aquí en Bruxelas, consideras? Home, sí, claro. Sí. Decir, Moitas horas, moito traballo, Bueno, moi bastante... soldo precario, Todo mal. todo mal. Todo mal. Ainda así recordas con cariño a época, Sí, o que pasa é que, bueno, empecé de becario, acabei con un salario digno, pero queimado como a pipa dun indio. Claro, horarios infinitos, responsabilidades tanto aquí como, neste caso, volvendo a Barcelona moitas veces, xa na última etapa. Epa, que pasa unha ambulancia? Ni no... Non sei como se escoitará eso, Ambalance. Ambulance. Cando corren moito dinlle non te ambulance. Bueno, aí está o tranvía tamén, que é bastante... Bruxelas está bastante ben conectada tamén por tranvía, que para os que somos de Barcelona, pois é como vale, como a nosa cidade. Pero claro, recordemos que ata hai 20 anos en Barcelona non había nada de tranvía, retiraron todo, e aquí en cambio sí que sobreviviron os antigos, ainda teñen dos novos, o que estamos a ver, pero teñen dos antigos que son chulos, mantiveron ese xeito de transporte. Está volvendo tamén unha excursión de preescolar, Sí. que camiñan aquí con Feme Gracia porque van todos con peto fluorescente. Sí, o do coche. O de cambiar a roda, Sí. no te quedas parado no medio da autoestrada. Pareceme moi interesante que todos leven o seu chaleque para... Sí, pero para hai ser algún que é identificado. laranxa, a maior parte son amarelos, pero un dos nenos leva laranxa tamén. Hai algún, sí. Pero E bueno, os profesores levan laranxa só. refírome que é unha boa iniciativa. E está ben. Que vayan todos protegidos Mira, con esa... non, hai unha nena que parecíame que non levaba, pero sí. Que son chavales de... Bueno, son un pouquiño máis maiores que Iria, non? Que a túa filla. No, non te creas. Aí por aí, non? Non te creas, sí. 4, 5... 6 Por aí, igual, por aí. sí. No, sí, a chegar. Bueno, ahora estamos xa saindo do parque. Vale, aquí temos que chegar alá, ¿no? Sí, correcto. Aquí Estás la vendo torre. a Gran Place. E imos cruzar, porque se non cruzan eles están aquí. Imos cruzar cos nenos. Ai, carallo. Que pasa outra... Ah, non, o tranvía non pasa. Hai unha valla, non pasa o tranvía. Imos baixar... Imos baixar por o Mont des Arts, vale? Bueno, aínda non é máis adiante, pero é onde mañá ás 3 da tarde, agora isto estamos grabando o día 20 de 21. febreiro, 21 de febreiro, perdón, tes razón. Mañá día 22 vais a facer unha concentración de Queremos Galego en favor da nosa lingua no Mont des Arts de Bruselas, justamente con estas vistas así, digamos, do centro da cidade, abandonando a zona europea. E, bueno, é unha cousa... É unha zona xardinada que nos queda xusto á esquerda, que igual poderíamos sacar o morro por ali. Veña. nada. Estaremos, obviamente, nesa manifestación, Claro. en representación, apoyando a plataforma e apoyando a lingua. Home, Non sí. pode ser outro xeito. Xa que se aproveita o migrasón para facer un pouquiño de push pola lingua, xa que non o fan outra xente. En fin. Bo paseo este de Bruxelas, Sí, a min está me sentando ben. Bruxelas con sol é moi bonita, é unha cidade na que te quedarías a vivir. Bruxelas normal. Xa non. Xa a cousa... Tantas, Sí, Tantas cidades teñen esa característica, ¿no? sí. Claro, a gracia é que nos vimos dun lugar no que fai sol 350 de días ao ano, e que despois choramos porque non temos auga, claro. Estamos moi mal acostumados a nivel climatolóxico. É o primeiro, sí, sí. Eu digo sempre, gostaríame vir a outra cidade porque poucas hai que igualen o bo clima de Barcelona. Mira, si podemos nos meter por ali. Bueno, no. A ver, Alberto, tú escolles esquerda ou dereita? Ou recto, tamén podemos ir recto. Pois imos recto, veña. Veña, pues metémonos aí unhas galerías, vale? Galerías Gravestein. Sí, sí, sí. Tamén Vale. podemos atravesar a galería. Vamos a atravesar a galería. Hai moito trague, insisto. Hai bastante trague. Sí, pero fíxate que aquí xa non hai o ambiente este de... Bueno, mira, aí hai un señor de trague, justamente. Silvio, cabe recordar que Silvio grabou o programa no Parlamento Europeo cunha camisola de No, claro, tú ibas sport, vestido de trague. de sport. Tú ibas como iba sempre, e eu tamén. Resumo, Sí, non? sí, Básicamente. Pero eu vou mudado, vou con un pouco Bueno, mudado, vas. pouco de xeito. Vas como a siempre, E Alberto. ti, en cambio, non che di nada a tua nai. Que dis? Non che di nada a tua nai. Pa que? Home, A miña nai deixame en paz, que fai non moi ben eso. É a mellor nai do mundo. a miña nai tiráme frito, se me ve
Unha camisola de roída. Home, roída non, me cago en Dios. Non nin me mira, para decirme eso. É que estou vendo aquí uns rapaces dun coworking, non sei que están facendo aquí. Estamos agora, se hai un poquinho máis de eco, nunhas galerías interiores. Que Sí. pon aquí Vera Neman Audiology. Hai que teñen aquí son os de GAES de aquí, mira. Aquí á esquerda. Sí. Os GAES. GAES que podía ser nombre de Fundación do PP. Fundación GAES. Correcto. Moi ben. Moi ben. Estamos aquí. Ai, a perrillaches, meteche un turbo. Bueno, por ir un pouco por faena, ¿no? Por faena. Luis Faena. Francés! Que falan en Bruxelas, Alberte? Francés! E que máis? Francés por riba de todo. Sí. Falan belga, Como belga? flamenco. Pero, a ver, en que quedamos? Flamenco, holandés, belga, que? Non sei, dimo ti. Farto xa de dimo ti. Ah, mira, aquí podía comprar. É unha boa tenda de souvenirs esta, Sí, Curiosity Store. De curiosidade. De curiosidade, ¿no? De curiosidade. Ti crees que Bueno. che vai caer algo na mochila de volta? É unha tenda de trangalladas, que diría miña nai. Sí, pero tampouco é, o sea, Nada personal. sí, de lonxe parece chulo, de preto Menos. complícase un pouco, Sí. Concordo. De lonxe, mira que trangallada tan chula. De preto, Bueno, Silvio, que pasou? Hai unha botiga de tragues. hai unha botella de tragues un pouquiño hortero, Sí, un Un poquinho... pouquiño italiano mal, Sí, iba a decir estilo italiano, pero sí, barateiro. Estilo italiano mal, valga a redundancia. Correcto. Porque o italiano, a moda italiana, o italiano, Sí. dasas de elegante, pero Pero é un flipado. non pasa de comercial de Tenocasa, venido a Oye, más. eu vou comprar un auga, queres? Sí. Veña, vamos a comprar un bebercio. auguiña, ¿no? Sí. Vamos aquí. É que, como estuvemos no programa, pois a verdad, Non nos deron ni unha triste... están ali as augas. Bueno. Están a quedar toda a volta. Sí, bollero. compañeiro, queres algo de... mira, aquí temos. Estas Sube unha grande igual, ¿no? Sí. Ali, da volta, da volta. No, esas. Frías? Eu non a quero fría. Pois entón partimos peras. Eu sí quero fría. Ten cuidado, non a collas con gas, que estes países mal, No, tranquilo. Teño que andar tendo man de Alberte, claro, porque A ver... quen o verá solo nas Europas. O noso Alberte. Alberte, onde andas? Home, que estamos a gravar. Sí, olvidóuseme. Olvidouse. E bien, esta non será con gas tampouco, non? No. O plat? Ui, ok. É sin gas. Xa, esta tamén, non? Vale. Veña. Colla. Vale. Bonjour. Bueno, Veña, pago as augas, veña. está ben. Sí, o precio era adecuado. Estaba convidando Silvio Falcón a unha botella de auga, o magnánimo Silvio Falcón. Tú compraches a grande. Ok, merci, opa. Merci beaucoup. Alá imos. Vistedes que nivel de francés? Bueno, francés. Manego. Luis Zaera, Así como manego, A ti que anuncio che sabe máis en YouTube, Alberte? O de Luis Zaera ou o de compramos tu coche? Hola, soy Antonio Lobato. A mí sabe máis o de... Hola, mi nombre es Luis Zaera y mi pueblo, Galicia, está en peligro. Sí, é verdad, y es exactamente, Ese. Ese é o que che sabe. Muchismo. Esquerda, Esquerda. pero bueno, está ben que... Recto tes a estación de onde chegamos onte, Bruselas Central. Aquí, foi. Sí, Ah, mira, pero saímos por outro lado. xa estamos aquí. Xa estamos aquí. Ah, bueno. A mí xa levamos unha media horiña de programa, unha cousa así, non chega, pero Oye. 25 minutos buenos. Pois hai que dicir tamén a audiencia, unha pequena truco. Sí, Dixemos, imos gravar un programa post xusto ao sair do Parlamento sí. para ter un programa feito e xa non vernos a cara nun mes. Porque nunca sabes, despois da convivencia de... A ver, xa estivemos en Allariz, Q con Q, fin de semana largo, e ahora estamos repetindo a experiencia
Bueno, pero malo será. Entón, no, eu non digo que acabemos rifando, ni moito menos, porque, cuidado, hai moita tolerancia A aquí. ver, nos estamos hai moita tolerancia. Moita, toda. Cala. Toda. Entón, Te viñeches medio enfermo a Bruselas e eu non dixe nada. non vou aguantar este tío. Por se acaso, deixamos un programa grabado, así xa non fai falta quedar ata finais de marzo. Bueno, a ver, igual vémonos antes, Bueno. Nunca fales de datas porque isto é o bueno carallo bueno. Bueno. Nunca se sabe, A idea non é esa, A idea é aproveitar estes días, justamente que estamos aquí, bastante ceibos. Mira, aquí hai cómics. Tintán. Pero hai ali, Podo te levar aí a No, xa, pero que decir que estamos na casa de Tintín tamén, Claro. en Bélxica. Bueno, hai tendas de cómics, bueno, hai unha tenda que só vende todas as versións de Tintín. Que, por certo, creo que non existe en galego, Tintín. Ah, non hai. Creo que non hai. Que lástima. Sí, é destas cousas que sí existen en catalán, pero non existe en galego. A diferencia, por exemplo, de Asterix, Sí, que tamén é medio belga, vale? Porque era Uderzo e outro non me sae. Isto é o que ten aí o directo, Joaquín Marín. Sí. Bueno, pois un deles era belga e outro era francés. Vale, entón, de feito hai un que morreu e outro que xa ainda vive. Xa non morreu, non? Xa non morreu, sí, correcto, xa está ali. Espera, imos hai música. Imos mirar a ver que toca. Vale. Bueno, vamos a mirar, Alberto, esa actitude, estamos grabando un podcast, Alberto. Estabas aquí mirando a Oplat, a auga sin gas, y con una actitud de, bueno, estamos grabando, pero dame igual, Un interés relativo, a música, verdade. Sí, Tipo unha guitarra. Pero precisamente por eso, para ir rajar ya, tío, chaval. Non é unha guitarra, é un... É un trombón de varas, eso, que? É unha cousa así como... Como medio tribal. Non, así. Sí, está ben, non está ben, no, mira, no, sí, como un banjo. Un banjo revirado, non? Revirado, tocado detrás, sí. Sí. Sí, correcto. Bueno, pues nada, mandámonos para abaixo. Moi ben, pois xa vimos, non? Xa vimos. Pois sí, a partir de agora estamos reproducindo o camiño que fixemos onte, chegando á estación do aeroporto, non? Sí. E agora estamos pasando por diante. Dos pitufos. Vamos pasar por diante da sala onde Ajá. terá lugar o Ah, sí? Emigrasón. La ¿Dónde está? Madeleine. ¿Dónde está? Ali. ¡Ay, es verdad! Hostia, pues sí que está al lado, sí. La verdad que sí. Mira los pitufos que hay en las... Terra xa los vi. pitufos. Xa vi, xa vi. ¿Cómo echaban en...? Tamén son belgas os pitufos. Sí. Todo. Joder, macho, todo de belga aquí, o que? Bueno, aquí sí. Bueno. Aquí todo es belga, claro. Refírome que... No, pero el mundo do cómic y tal es muy A potente. ver, imos a chegar a sala de Tamén son concertos. belgas os gofres, amigo. Hombre, gofres... Díxome a miña señora que fóramos comer un gofre con vende chocolá. Coñecerán os belgas o Os pollofres. Espero que non, porque se o coñecen vanse a enfadar, porque é algo como moi de aquí. É unha ofensa, ¿no? Supoño, ¿no? Mira, estamos na rúa Puterí. Sí, la rue de la puterie. Sí. ¿Ve? Pois sí, a verdade é que o tipo que inventou a pollofre Sí, tamén é un tremendo sonormal. é bastante sonormal. Sí. Pois que non veña por aquí que igual lle chove unhas hostias. Igual chovelle un pollofre na cabeza. Ben chovidas tamén, Sí, sí. Non me deixa cruzar esta muller. Mira que vale. non somos moi favorables de podcast, pero ese señor igual podía facer algún menos, algún podcast menos, dicindo mierda. A ver, estamos efectivamente na sala La Madeleine. diante da sala que acollerá mañá o Emigrasón. Lembremos, con grupos como Denin Jures, Fillas de Casandra, Tai Xugueiras e Terbutalina. no seu Quedou last bien, show. Sí. La verdad que sí, Sí, cadisque. Estamos- Igual non. Estamos temos a sorte de estar aloxados moi pretiño donde vai ter lugar o festival e a ver que onda. Moitas ganas, ven moitísima xente. Sí, sí. Esgotaron 1200 entradas, nin máis nin menos. Vaya locura, non se enche eso. Música galega en Bruxelas. A verdade que sí. É ben histórico en fin. Cago en tal. Mira, está xa a xente facendo cola aí, porque como se foran Facendo Justin cola. Bieber. A ver si vemos aí na programación que teñen posto o Emigrasón. Estamos nas portas da sala da Madeleine e deberían poñer que mañá, efectivamente, Festival Emigrasón, 22 de febreiro. Hoxe toca Teodort. E mañá toca, perdón, Íñigo Quintero.
Pasado mañá, Íñigo Quintero. Tienes razón, sí. Claro, mañana Festa de Migrasón e o día a seguir, correcto? Íñigo Quintero, para que non o saibas, é un cantante coruñés Renegado. que canta en perfecto castelán que conseguiu poñer unha canción súa no número 1 mundial de Spotify. Bueno, no TikTok, con todo o tema de TikTok, Unha canción súa foi a máis escoitada no mundo sí, durante, non sei se días ou segundos. incluso segundos. Sí, no, foi moi conocida, sí. Andámonos por aquí para baixo, Veña. Mira, este é a Rúa do Home Cristián. A ver se Esta non que... La Rue de l'Homme Chrétien. No, igual non é cristián, Igual é cretino. Sería divertido. Claro, que non lle podo mirar a traducción porque abaixo é Kersten Mannekenstraat. Eu, tal e como che dicía onte, chegando á cidade, Sí. buscando onde cear, síntome nestas cidades europeas da Europa Central como protagonista dunha película de filming, De filming, sí. destas de cine independente, Que ten filtro azul, inteligente, distribuída por Pathé. con moita ensoñación, Sí. filosófica, Sí, relacións incestuosas ás veces. sí, contradiccións Sí. morais, Daddy issues. Sí, exactamente. o pai non Ese a cuidou e tal, e agora busca parellas que cual. Guionistas suicidables, Sí. bueno, Guionistas suicidables, gustame. xente atormentada. Xente atormentada, con unha fotografía exquisita, normalmente este tipo de películas. Sí. Con planos así, Todo exquisito. un contrapicado así para unha escena do día a día, é dicir, planos moi depurados para unha escena cotiá, non? Como por exemplo que estamos vendo ahora, terrazas, de bares, para que a xente nos entenda así moi parisien, non? Moi de París. Estas sillas así, estas cadeiras con como lle chaman estas, sí, como este material así, como bimbio, sí. Pelillo. Hai pelillo e a madeira e tal, así como de bimbio, tal, es así. De moita moqueta. Sí, está ben, é bonito, Bueno, xa estamos aquí no centro, ahora sí, este é o centro de Bruxelas. Aquí, sobre todo, nesta zona hai restaurantes gregos, como podes comprobar. Hai Atena, hai Santorini, e estamos moi preto do local do mundo que ten máis cervexas récord Guinness. Este é o Little Delirium, que aquí ao lado hai o Delirium Tremens, que aparte de ser unha marca de cervexa, é un local, como ben dixen, pois hai miles de cervexas para escoller das que ti prefiras para tagarte fuertemente. O bar con máis cervexas do mundo, E a Talía de Rico. suficiente reclamo para min. Bueno, por aquí, por la plaza. Vamos a ir a plaza. ¿Dónde estamos, Alberto? Estamos Estamos a piques de Chegaren, Sí, a Le Grand Place, correcto. centro Neurálgico. da capital belga. Sí. Onte conteiche fora de micro, evidentemente, unha anécdota sobre a principal torre do Concello de Bruxelas, que preside a praza, a Gran Plaza, a Grande Plaza, que é que non está aliñada completamente a súa porta coa torre, o que dá un toque horrible, non é, Alberto? Correcto, efectivamente, o arco cede da porta, efectivamente, Sí. o marco sí. da porta non está en liña coa torre do campanario, por decirlo así. Sí, e conta unha historia de que Seica, o arquitecto, suicidouse despois de... O arcateto, lle chaman a partir O arquitecto, porque moi listo non era, correctamente. E si, ahora estamos aquí, pois, rodeados de moito turismo, Hai teño que moita decir. quente. Hai coches destes de época, isto non había, cando vivía aquí. Isto Sí, turismo... un pouco carros de Peaky fuego. Blinders, Sí, carros Peaky Blinders, sí, compro cho ben. En fin, moita parafernalia, moito protorista, ¿no? Protorista. Motorista. Todo, ¿no? Otoresta. Bruxelas que nota lle pos, Alberto? Que non te lle poño a Bruxelas? Sí. A ver, estou ainda non cumprín as primeiras 24 horas. Bueno, pues xa estiveras e agora foi Xa como estivera, hai un moitos refresquito anos. e tal. Estivera hai 15 anos. Sí, Cuidado co dato. 15 anos, Fai bello o dato. aparte exactamente 15 anos, sí. Teño que dicir que é unha cidade que me gusta. Volvo Bueno. de antes
ten unha fama medio Medio rara. fea, sí. Pero a mí gústame. Se quere dicir unha nota, que dicir unha nota, ¿no? Sí, Do 1 ao 10. sí, Sendo 10 a maior, correcto. pois vou poñer un 7. Un 7. Bueno, ben. A ver, a min gustame Bruxelas, pero entendo tamén o hate que leva en riba, é dicir, todo é certo á vez. Se te ves aquí en a Bruxelas en decembro, fai frío, hai pouca luz. Esta etapa non é mala, se febreiro en adiante, porque xa empeza a haber máis luz, xa fai, depende, algo menos de frío. A ver, aquí eu viví unha nevada en abril de medio metro de neve En abril, 3 días. en abril. Así que, bueno, agárrate que hai corva, pero... Sí, sí, tamén mira, os chocolates, Bruxelas Sí, os chocolates, mira. correcto. Os Leónidas que temos aquí diante, hai os Godiva, hai uns cuantos de chocolate. Certo. Bombóns, Estas vaya. prendas, claro, mañá habrá que facer un pouco de Non nos vai caber nada na maleta, compra, habrá que apreixar ben o que hai Sí. e meterle algo de chocolate para as crianzas. Bueno, maguila crianza. Hombre, claro, que somos pais de familia, pasando fin de semana na capital de Europa, somos un pouco, especialmente eu, mal, non? Papá mal. Claro, ti 2 meses ten, Brais? abandonacho O nido. O niño. un neno de 2 meses que igual é hasta ilegal, Probablemente. Igual se pode denunciar aos servicios sociales. A ONU. Abandono del hogar, Sí. Fun por tabaco. Ten que haber un límite. Fun por creo. chocolates, non? Pode ser que xa un límite, En plan, os primeiros 3-4 meses non podes deixar Mira, eu vou che dicir unha a vivenda cousa. familiar Se- máis de 24 horas. Se podo ir traballar, podo vir aquí. Home, que xa botei máis horas foras traballando que este fin de semana. Se non che pesa. Mira, míralo. Se non che pesa. Non che pesa, se eres mal pai, Ti tú sabrás. sabrás. No, eu dixen Fai o que eso. queiras, non fai o que queiras. Eu viñen a contracor, Claro, eu claro. quería estar ca miña filla Claro. toda fin de semana, Ali xogando con ela, para arriba e para baixo. na terra, con no choquetes. parque. Claro. Era o que che apetecía. E te gusta aquí? Tens que ir ver mañá a Terbutalina, que non che apetece nada. Nada. Nada, apenas. Porque é o último bolo que fan. Mira, fotos antigas de Bruxelas. Esta exposición montaron agora, porque Onte non estaba. Esta mañá non estaba. Sí, bueno, esta mañá non sei. Non pasamos por aquí esta mañá, onte. Bueno, tamén é verdad. Sí, pero aquí este edificio da Bolsa de Bruxelas, da Bous. E esta iglesia, mira que nova, de carallo, mira. Sí, está Está posto o ladrillo de... de 2020. Hai un par de semanas. Sí. Inda cheira a Non sei como cemento. se escoita isto sin velo, claro. Bueno, é complicado. Gustaríanos a audiencia que estiverais aquí con nós, Sí, pero non pode ser. é o máis achegado que temos a que veñades. E, bueno, non ¿no? está mal, non? E volvendo de antes, que lle poño un 7, Sí. que estéis aquí vivindo, estás afeito, pois é unha cidade de fácil acceso, relativamente barato a viaxe, que se recomenda. Que se recomenda dende aquí, no meu callo bueno. Para unha fin de semana. Recomendase. E ademais ten escapadas chulas, Bruxas, Gante, guai. Correcto. Que eso tamén un tren que funciona moi ben, onte vímolo. Hoxe están de folga. Que sorte tivemos, Pues salvamos, a ver para a volta, igual toca pagar os taxistas, que estaban contentos coa folga os taxistas. Homelo. Hombre, Atopamos a un taxista fan de Messi. sí, Sorpresa, sí. Do Barça, taxista do Barça, que igual noutra cidade é máis complicado. Un taxista de Marrocos que nos dixo que, bueno, que Barça. Eu Díxonos, creo- o Barça de 2009 mellor que o de 2015, Díxonos eso. Eu creo que é un taxista dúctil que se chegamos a decir que somos de Aranjuez, Sácache fotos de Cristiano Hombre, por supuesto. y bandeiras del Aguilucho. Por supuesto. Claro. Que dice que es catalán y dice, sí, Barça, Sergi Busquets, parlo catalán, ¿no? Dice, Correcto. Como no gran bazar. bueno, a mí pasó en India, esto conteino en un programa. Que vemos un señor, Pues díxome, si non o contes outra vez. bueno, pero xa onde vai, que pasou? E díxonos, yo soc amic de Jordi Pujol, Toma ya. un indio en Jaipur. O sea, hola. Pois eu creo, Bueno, entramos ya a tienda, claro. A saber qué negocios tiña o enano. Eu creo porque ese home iba a todos lados. Tiña xente en todas partes. Él conocía, era Claro. un home preparado. Bueno, podemos ir
pechando o programa, pareceche? Bueno, podemos. Digo. A ver, mira, imos pechar ata agora, vale? Igual podemos... Unha recunque. Sí. Bueno, veremos. Vamos comer. Imos comer. E despois, igual hai algo máis. Bueno, E se non xa volvemos ao próximo programa. efectivamente, ímolo deixar aquí coa posibilidade de que sigamos ou non. Moi galego todo, vale? Claro. Veña, Pois iso. pásalo ben, Aproveito. Veña, aí imos comer, que ganas, que ganas. Por favor, A manjar. Veña. Que queres, home? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cuál? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos. O Silvio Alberti. Aí está. Aí está. Bueno, carallo bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles. Pois acabamos o podcast, Alberto. Ao final tardamos un pouquiño en gravarllo o remate. O remate que é un sinónimo de ombligo, sabes? O en Vigo tamén é o remate. En Vigo donde o Celta. Vale. Que claro que cóstame Onde estamos? Conectar co paramos o podcast en venres, estamos retomando agora en domingo, Dimanche. ás 1:20. Estamos no aeroporto de Bruxelas. Claro, nos gravamos antes da previa, non? Da foliada e do emigrasón e agora? E agora estamos marchando xa, entón, como sempre, momento así de preguiza máxima, esperar o avión, aquí están vallados, unhas cadeiras en posición de 4. Esperemos que non se retrase o avión. No, vai puntual, mirei ahora, consultei no móvel, e dime que puntual, dime o chaval que É puntual. que puntual e que vais a ir en hora, polo tanto, ¿no? O ser puntual vais a ir en hora, ¿no? Ben. Boa experiencia de Bruxelas, volveremos o ano que ven, ou igual non, Nunca se sabe, igual tocamos. Montamos grupo de música, tocamos un, ¿no? sería divertido e humillante. Fillos de... Fillos de Papandra, de Papandreu, que non me belga non, é grego, como o rollo das fillas de Casandra gustaronos moito, vimos moi guai, a verdade que son o grupo por excelencia, top 1 agora mesmo da música en galego. A verdade que un orgullo velas, escoitalas no corazón de Europa, non? Sí, na sala La Madeleine. Na sala La Madeleine, atopamos a sala. Ai, que humor, A parte das fillas de Casandra, pois tivemos a sorte de ver a de Ningures, tamén un grupazo hasta Xugueiras, que dicir, é o peche histórico de Terbutalina, o mellor rock and roll galego coñeros, xamais tocado. Moi ben. Moi ben, pois nada, despedimos agora sí o podcast, deixámoslo así como en suspenso, pero agora sí, despedimos este episodio número 10. Número 10, mira, non sabía. Sí. 5 por 10. Rodondo. Moi ben. Pois, Silvio, vale. Quedamos na casa outro día, vale? Agora xa tranquilos. Sí, pero non teñas prisa, vale? Por chamarme tampouco, quer decir... Albert, chame. Vamos facer un podcast, pero tampouco... Tampouco voy a estar todo o día. Dina as redes, onde nos teñen que seguir? Eu fago máis cousas, non es tú... Quer decir, ti claro, ti... Eu son funcionario. Ti veche un fillo, eres funcionario, tes tempo libre, ves aí a petarme na porta... Oye, Alberto, posca. Bueno, tranquilidad, vale. Veña, hai que... Que nos lo pida a xente, La gente, pedide nos aí, pedide. Que escoiten o anterior, programa do Parlamento Europeo, fixemos historia do podcasting. YouTube. Fixemos historia do podcasting, xa sabe a xente. Sí. E despois xa iremos pouco a pouco, que chega a primavera, tamén apetece ir tomar un vermú ao sol, non vai ser todo pecharse no teu... Vermú podcast tamén. Tamén, a ver se sae esta vez. Veña, ata dentro de... Xa contaremos a intro da historia. Moito queres contar. Do podcast que nunca saiu. Moito queres contar ti, Todo. @carallo bueno, vale? Veña, en TikTok tamén. En TikTok tamén @carallo bueno, creo, ¿no? En YouTube, sí, todo. Todo vale. YouTube, todo, hai que nos busquen. Buscadenos, somos o mellor puto podcast en galego do mundo. Que máis queredes? Pois sí. Ata aquí o programa de hoxe. Recorda que podes seguirnos nas principais plataformas dixitais.